Faleceu un home na contorna do porto de Castiñeiras. Os servizos de emerxencia intentaron reanimalo sen éxito. A Axencia Galega de Emerxencia recibiu o sábado un aviso dun particular sobre as 4 da tarde. Nel se alertaba da aparición dun home flotando preto do porto de Castiñeiras, en Ribeira. Rapidamente se mobilizaron os servizos de emerxencias e un dos primeiros en chegar ao lugar foi o GAEM. Desplazámonos ao lugar, os dous compañeros que estábamos de guardia, a nosa chegada xa estaban os bañistas practicándolle as maniobras de RCP a este bañista. E nada, continuamos nós cas maniobras, colocámoslle un DESA para ver se dábamos reanimado a esta persona, pero bueno, xa por desgracia non podemos salvarlle a vida. Os primeiros en chegar fomos aquí os do GAE, logo chegou Policía Nacional e Policía Local, despois o 061 cos médico e enfermeiro do aquí do PAC de Ribeira, e xa foron os que certificaron a morte deste veciño. O falecido de 44 anos era de Porto do Son, aínda que vivía en Ribeira. Foron varios os bañistas que se decataron da súa presenza na auga, polo que intentaron sacalo para intentar reanimalo. Unha moto de auga polo lugar, foi o que axudou tamén na labor de rescate deste home. Despois nada, xa se estuvo ali hasta que chegou forense e os servicios funerarios para levantar o corpo. Agora estás a investigar as posibles causas do falecemento. Hai unha investigación por parte da Policía Nacional, Policía Científica, que tamén estuvo no lugar pois mirando o escenario. Para prever afogamentos no mar, nas piscinas ou nos ríos, o GAEM comparte unha serie de consellos. Pois non tirarse dos peiraos, sobre todo en zonas de rocas, non consumir bebidas alcohólicas nin ninguna outra sustancia que poida perjudicar nas tareas recreativas que se fan nas playas, pero un pouquiño eso, ter cuidado e sobre todo nas zonas que non hai socorristas, que por desgracia non se pode ter socorristas en todas as playas, entonces pois ter máis precaución nesas zonas que non hai servicio de socorrismo.